estamos aquí para homenaxear a nosa lingua. Hoxe gozaredes dunha adaptación libre da peza teatral de Ramón Cañides, Historia dunha sobreira. Esperemos que vos guste. Moitas grazas. No podedes pasar o valo. Se broma, tenéis que mandar
E que máis cousas tes visto? Se os contaste o que sei, iades quedar abrellados. A que tampouco sabíades que aquí houbo coellos aéreos. Aquí, no colexio. No colexio e todo arredor. Había tantos que este sitio chamaban a colleira. Os colíos reían todo cando pillaban. E a xente andaba con eles moi, pero que moi encauxados. Isto mudou moito. Foron construindo edificios altos, como torres, formigueiras e colmeas para meter a xente a pensar. Mais e máis bloques e bloques en parar, taparon todo. Case non ves o sol. O cemento rodeoume e eu fun ficando aquí soa. Cas árbores non podemos fusir, como fusiron os bichos. E o peor, aínda non veo. E sabedes por qué? Non! Non sei se saberedes que as árbores ao avellantarse van podrecendo aos poucos. O tronco encheselles de regañas, pero iso vailles dando forzas aos seus gromos, que se esmolan no seu pé. É dicir, aos seus fillos. Mas, entre tanto, o cemento non pode arrumar. Neste sitio non hai terra, só formigón que lle aperta. E así a pobre vai esmorecendo nunha morte resentida, ata que un tío vento tire con ela no chan. Pero os homes nin sequera queren agardar por ese día. Os do Concello véñenme cortar hoxe. Non! E non faz mal aquí. Sei que xa non sirvo para nada. Escudos detrás, orei. Apunte ao inventario das instalacións escolásticas. Sí, señora arquitecta, teño. Non serán as colores das instalacións? Sí, dígame, son a señora enxeñera ou aparello. Sí, claro, instalacións escoleiras. Iso quere decir un patio con terra. ¡Ay, qué noxo! Hai que lo usar de contado. Sí, dígame, son a señora arquitectónica ou aparello. É a árbore, señora aparelladora. ¡Árbore! ¿Qué árbore? Son a señora artelladora polo chintoso. Dígame, refírese a esta casa putrefacta? É unha sobreira bella, señor rosador. Que diseño logo? Anote, un eucalipto vetusto, xarope de xerra a maior brevidade. A señora cortadora no perindrolo. Sí, xa vou, iso é. Acaban de me avisar que temos reunión urxente, abríndonos que xerunlle persoal e conxugado. Onde? Non digo máis. Xa son. Na cafetería logo. Remato un himno. A, ma, i, or, brevidade de cortado de piñeiro escolir. Punto e dado. Non perdas o tempo, o café enfría. Son a señora contestadora, diga. Sabedes o meu destino. A data é corta e hoxe. Isto non pode ser, non podemos consentir. Algo a ver, que sucede? É inútil. Din que seca é cousa do progreso. E o que nada produce hai que eliminalo asiña. Mira, e por que te están as vendas na tua casa? E logo, que vos ensinan nesta bendita escola? Tampouco isto sabemos. Pois non, nin idea. Nós aprendemos aquí. Daquerais, matemáticas, educación física e moito inglés. Música, plástica, lengua É moito inglés. lingua, valores, religión É moito inglés. Inglés! Vaya cousa! Sabes ingleses acaso? Ingleses que non coñecen unha triste sobreira, ni un freixo, ni un salgueiro, ni un bidueiro, ni unha simple carqueixa. Sabes o que a vos? Os catifallos eléctricos, sodes dos aparellos. A vos, os vossos mestres, había que vos aparellar. Que aparellar quere dicir poñerlle as verdas frescas, que tampouco saberedes. Mirade, estas son as marcas da cortiza que os homes quitaban noutrora de mí. A cortiza? Que ben xeto iso? A bufa que a veces parece estar que máis. Eu era árbol dese. Non tedes oído dito a sobreira, non é que non enchen ni ofende, pero agora xa me vedes. Si, pero a cortiza que? A cortiza é a miña casca. Os homes tirábamos cada tanto, que lle seremos de utilidade. Facíamos con ela abelleiras, bollas perderes de pesca, rollos para as garrafas e un cento de cousas malas. Non sabíamos nada disto. E que iades saber vos? Se sodes do tempo do plástico. Con plástico, as sobreiras quedan case de adorno. E cando xa non adornamos, pois, fora, serra que te criou. E os paxaros cando veñan por aquí na primavera
cousa non son así. Que máis ten que ser a bella? Aos nenos gustan as velas e fixo moito por todo. E isto de cidade. O mercadeiro recordo do Toledo que isto é. E os niños dos paxaros deu cortiza para nós e leña para o inverno. Non nos la poden cortar. E por que non poden? Porque a amiga nosa non nos imos deixar. Parece que nesta escola todos un pouco saben entender. Xefe, es que todo, como facer? Os nenos e nenas falaron moi ben. A min xa me convenceron. Atinaron en todo o que dixeron. E si vos tiberades miollos e non serraduras na cabeza, habíades de lle dar a razón. Chamo a aparelladora para ver se nos podemos ir. Bos días. Si, pero atenda. Xa si que ando ocupada, que ahora do aperitivo e despois ten comisión. Non coma tanto e atenda. Escoiteme, por favor, temos un problema aquí coa árbore do colexio. Non me veñas que non pode perder tempo en atenderme. Pois non a corte xa está. Que non a corte, pero vostede sabe do que estou fará. Que me mandou cortar. Esta sí que é boa, está tordada. Que me hace máis que a vostede. De acordo, pero non a corto. Como se fose culpa miña. Ainda por riba unha rifa, política había de ser. Está desde os rapaces. Sei que foi todo malentendido. A esta muller xa vou dicir no concello que non cortarei máis árboles. Se non canso de cortar, plantarades máis árboles. Moito mellor sería para todos. Ten toda a razón, mestra. Recollede os trastos. Con todo isto saberedes por que hai que coidar as árboles. Claro, as árboles son amigas dos homens e das mulleres no seu traballo. Son a pequena historia de cada vila e lugar. Limpar o aire, dar os sopras e defender o noso char. Para os paixaros son niños e casa para os animais. Danos madeira, cortiza, resena, froitos, leña, sombra, quentura, agarimo e un cento de cousas máis. E recordade, o país que non ten árboles non ten ledicia nin ten verde. E dá mágoa de miralo. Coidade as vosas árboles porque son parte de vos. E aínda esquecedes algo. Se non sabedes escoitar, contamos moitas historias. Esta historia rematou por hoxe. Pertiña a vos, hai árboles que vos contarán a súa. Se sabes que,